Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, Tempo de Deporte, aquí en Radio Burela, no 107.7 de FM. Saúdavos, como sempre, Ramón González, con Matías Niceza no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais, e Manuel Gil gravando o programa para que non só o poidades escoitar aquí en Radio Burela, senón tamén velo na canle de YouTube do Pescado Rubén. Xornada de cara e cruz para o Pescado Rubén. O equipo feminino ofreceu a boa nova da pasada fin de semana cunha vitoria na pista do Camp Murcia por 1-4, mentras que o cadro masculino non puido puntuar na cancha do Barcelona B, mala remar ata o último segundo e estar pois a piques de remontar 3 goles de desvantaxe. O resultado final foi de 5-4. No programa de hoxe pois imos falar deses dous encontros e falaremos tamén de fútbol co triunfo da S de Burela en Abadín por 0-2, que mantén os discípulos da Bel como líderes da segunda autonómica. Antes de entrar en materia, imos saudar ao noso invitado de hoxe. Boas tardes, Renato. Boas tardes. Imos falar con Renato dese partido da segunda división masculina, dese Barça B5, Pescado Rubén 4, os goles do equipo catalán, obra de Cardona, de Hugo, de Uri Santos, de Luis García e de Roberto, e os goles do cadro burelés foron de Elder, de Luisma e de Chus en dúas ocasións. Pois o filial culé cortou a boa xeira de resultados do equipo que adestra Juanma, levaba 5 victorias consecutivas entre Liga e Copa Galicia, nun partido pois que se puxo costa arriba moi axiña para o cadro laranxa, que foi a remolque no marcador durante pois prácticamente todo o duelo. Logo desta derrota, o conxunto burelés sigue na segunda praza, malia que a desvantaxe que ten co líder, o Valdepeñas, amplíase a 5 puntos. O cadro mariñao está empatado a 39 tantos cos dous filiais, con Barcelona B e el Pozo Ciudad de Murcia, e Antequera e Porto Llano pois teñen un punto menos na clasificación. Bueno, Renato, partido quizáis condicionado por ese 1-0 no minuto 2, non? Moi temperado. Sí, estuvamos falando antes do partido que había que ter un partido serio, non cometer moitos errores e non conceder contras, pois nosotros tuvemos unha, fallámola, e xigante que tuveron eles, pois meteron esa. Empezamos xa un partido moi difícil como esperábamos, pero bueno. Porque antes dese gol tedes unha ocasión, como é a ocasión? Pois subimos presionar, roubou un balón e orientei, peguei e deu no largueiro, e pois o rebote chegou este medio campo, volvemos a iniciar un saque de portería, e nesa xogada pois desafortunadamente pois collenos en inferioridade e métenos o primeiro. O Barça viña de perder 2 partidos, a pesar de que, bueno, sempre estuvo durante toda a temporada aí arriba. Supoño que falabades, non? Tamén falábamos a semana pasada en Xogo Bonito que había con Héctor Albadalejo, que había que un pouco conter o inicio deles, non? O que pasa que neste caso pues, non foi posible, non? Si, eles tiñan obligación, non, pero tiñan xa ganas de volver a ganar na casa depois de perder estes 2 partidos, e bueno, nosotros tivemos nosos fallos e eles souberon non aproveitar ben. No minuto 10 chega o 2-0, pero non tardades demasiado en conseguir o 2-1 no minuto 17. Quizá o gran problema é que volvedes a encaixar o 3-1 xusto antes do descanso, non? Un deses goles que chamamos psicolóxicos, non? Bueno, pero soupémonos repoñer no descanso e depois de recibir o cuarto, pois empezamos a darlle máis caña e, bueno, conseguimos poñernos 5-4, non podíamos conseguir o empate, pero tuvémola para empatar no último segundo, pero ainda non la queren devolver. Como os biches a eles? Que che parece? Pois é un equipo moi fuerte, xa sabemos que teñen unha base moi dura ali, e, bueno, nosotros sabíamos que iba a ser un partido duro ali. Estaban moi ben, estaban motivados, nosotros tamén estaban motivados, pero o que che veño dicindo que superon aproveitar os nosos errores e condicionaron o noso partido. Bueno, na segunda parte
marcadas 2 goles prácticamente seguidos, un de Luisma, outro de Chus, e poñedesvos aí pretiño no marcador, un pouco que variastes para facerlles daño desa maneira. No, o xogo de 5 sempre fai daño a calquer equipo, e bueno, soubemos aproveitar ben as ventaxas que tuvemos e conseguimos os goles. Despois deses 2 goles de Chus e de Luisma, eles marcan, vos respondedes por medio de Chus outra vez. Imagino que hasta o final aí foi un asedio por parte vosa, non? Sí, foi unha pena non poder meter a última, que teríamos un puntiño para a casa, pero bueno, isto é fútbol e hai veces que chas dan, hai veces que chas quitan. Consideras xusto o resultado? Sí, porque xa te dixen antes que o que mellor sabe aproveitar é o que acaba ganando. Eles estuveron acertados e nosotros faltounos un puntiño máis. Que vos faltou un pouquiño, quizá máis que acerto goleador, prestar atención en determinados momentos? Pois máis contundencia, mellor nos despejes e mellor ter que rifar algún balón, non quererlo xogar sempre e cousas así. Bueno, de todas maneiras é un traspé, non? Na marcha do equipo, que últimamente estaba a ser moi boa. Tu vastes unha serie de partidos además moi complicados contra equipos todos da zona alta, fostelo sacando. Bueno, o equipo xa é o máis sólido, non? Que quizá pois antes das navidades, o mellor, non? Vese que o equipo vai sendo máis compacto. Sí, estamos traballando moito a eso, sacrificámonos moito en defensa e cada día queremos ser mellores e por iso hai que entrenar moi duro e estámoslo demostrando cada día na pista. Bueno, a clasificación non variou demasiado nesta fin de semana, quitando que perdeu o Puerto Llano en Elche por 3-2, pero sí que se escapa un poquinho o Valdepeñas, non? Xa se pon unha distancia un pouco xa para ter en conta. Sí, bueno, nosotros temos que seguir traballando, quedan 9 partidos e bueno, temos que dar o máximo hasta o final e pois depois xa veremos o que pasa. Vindeiro partido, Rivas Futsal, que impresión che causaron aló? É un equipo que sabe moi ben o que xoga, teñen moi bons xogadores, non nos podemos confiar de que viñeran perdendo, que nosotros tamén perdimos, pero non podemos estar confiados e temos que estar no noso partido. Deixando xa un marxen a Liga, Renato, xa hai semifinais de Copa Galicia, xa houve sorteo, o rival do Pescado Rubén será o Esteo, será o 30 de abril as semifinais e o día seguinte, 1 de maio, a final, que aspiran por outro lado do cadro, pois o Parrulo e máis o Santiago Futsal. Bueno, que opinión che merece ese sorteo? Como ves as semifinais? Bueno, vai ser, pois como todos os partidos deste ano, van ser un partido duro máis. Bueno, nosotros, pois, como vimos facendo, vamos intentar dar o máximo e intentar estar nesa final. Torneo bonito, imagino, para xogar, non? Que tedes ganas de conseguir. A Copa de aquí, pois, sempre é bonito ter o máximo, non? Entonces, pois, nosotros queremos estar aí e se chegamos á final, pois, depois xa veremos. Bueno, Renato, pois moitas gracias por estar con nós aquí en Xogo Bonito. Seguiremos vos a pista a ver se podedes gañar os 3 puntos en Vista Alegre contra ese Rivas Futsal. Vale, moitas gracias. Imos falar agora do partido de equipo feminino de primeira división. O Can Murcia marcou o seu gol, se decíamos 1-4, obra de Mari. Os goles do Pescado Rubén foron de Cilene en 2 ocasións, de Tai e de Sara Correia. Pois o equipo que preparan Julio Delgado máis Lucas fixo bo o empate colleitado en Vista Alegre fronte á Universidade de Alicante, pois acadando ese triunfo en Murcia no pabillón José María Cajigal. Cilene foi de novo a protagonista do duelo, marcou por partida dobre e suma nos últimos 6 partidos un total de 10 tantos para 18 que leva ao longo desta temporada, 18 dianas que a colocan como pichichi a xogadora brasileira do cadro laranxa. Con esta victoria o Pescado Rubén suma 41 puntos, ten 2 menos que o líder, o Atlético, e 1 menos que o cadro alicantino, que é segundo. O Jimber Roldán ten 40 tantos, o Alcorcón ten 39, así que non están para nada descartados na loita polo título de Liga.
Bueno, sabedes que a vindeira fin de semana pois habrá descanso porque se disputa o Campeonato de España Sub-21 en Salou, donde agardamos que estea Judith Pedreira, que esta semana pois adestrou coa selección galega Sub-21. Despois dese parón, pois todo un partidazo que pode ser chave en Vista Alegre, unha nova edición, un novo episodio dese clásico que se converteu nos últimos anos, que é o Pescado Rubén Atlético. Como dicíamos, pois na Copa Galicia están servidas as semifinais do equipo masculino, tamén as semifinais do cadro feminino. O Pescado Rubén vai se medir neste caso 31 de marzo a Ourense en Vialia, mentras que Cidade das Burgas e Poio Pescamar van competir entre sí pois na outra rolda, na penúltima rolda do torneo, na outra semifinal. A final vai ser o día seguinte e a sede, tanto no torneo masculino como no feminino, todavía está por confirmar. Falábamos deste tema, da Copa Galicia, por suposto, de Seucán Murcia, un Pescado Rubén 4, co adestrador do equipo feminino, con Julio Delgado. Julio Delgado, boas tardes, benvido a Xogo Bonito. Hola, moi buenas tardes. Bueno, con esta victoria de Murcia, vese diferente un poquinho ese punto obtido contra a Universidade de Alicante? Fixastes bon ese punto, digamos, ao gañar en Murcia? Bueno, nunca es bueno perder 2 puntos en casa, pero después de la victoria fuera de casa, pues está claro que seguimos ahí en la pelea y bueno, seguimos sumando fuera de casa de 3 en 3, que es importante, y bueno, centrarnos en el próximo partido. La verdad es que era un partido trampa allí en Murcia y lo sacamos muy bien, entonces pues bueno, como bien dices, ese puntito contra Alicante pues sabe mucho mejor. Bueno, que resumo faz do partido? Partido trampa, por que partido trampa? Bueno, sabemos que un equipo joven que aprieta muchísimo y si no estás muy atento pues te las puede hacer pasar bastante mal, como lo hizo pasar a Jimby hace 2 semanas en las que iba 4-1 perdiendo en la segunda parte, aunque luego pudo remontar. Nosotros la verdad es que empezamos no muy bien porque bueno, estuvo Ana bastante acertada en 2 manos contra manos que tuvo nada más empezar el partido, pero bueno, luego a raíz de ahí la verdad es que nos centramos y ya completamos un partido bastante bueno. Utilizastes, polo que decían as crónicas de prensa, a xiña o 5-4, non? No minuto 9 pronto chega o 0-1 de Cilene, non? Bueno, el 5-4 no hicimos ningún gol. La verdad es que teníamos estudiado bastante el partido, sabíamos que había un par de jugadoras que ajustaban muy bien la defensa y sobre todo, pues bueno, decidí jugar 5-4 en el momento en que el entrenador contrario pues las metía para el banquillo. Aprovechamos la ocasión para atacar en esa situación y bueno, de esa manera pues también hacíamos que el equipo contrario pues no le diera descanso a sus jugadoras importantes y bueno, nos salió bastante bien. Falabas dun equipo moi novo, moi intenso, levaba moitos partidos ademais puntuando na casa, era un rival moi sólido na casa. Que máis foi o que che gustou, que é o que máis che gustou do teu equipo en Murcia? Pues que el partido, la verdad, ya te digo, únicamente a partir del minuto 2, minutos 3, que la verdad es que no entramos muy bien en el partido, pero luego a partir de ahí, pues la verdad es que nos asentamos bien, combinamos muy bien ese 5-4 y el juego de 4-4, la verdad es que lo entendimos bastante bien y sobre todo, pues bueno, dimos una sensación de solidez defensiva muy muy buena. Después del 2-1 reaccionamos rápido y marcamos el 3-1 y la verdad es que bueno, me gustó el control que tuvimos del partido, que bueno, es digno de mencionar porque bueno, resultado justito, 2-1, 3-1, que se te puede escapar y sin embargo pues la sensación que transmitía desde la pista era de una solidez bastante buena. Falabas antes de Ana, tamén acabas de mencionar bueno, pues a solidez defensiva do equipo, unha garantía, non? As 2 porteiras coas que contas para este curso. Sí, no voy a descubrir a Josie, desde luego que si no la mejor portera, una de las mejores porteras del mundo, no lo vi. Y Ana está creciendo a pasos agigantados. La verdad que el otro día, como bien digo, resolvió los 2 primeros minutos, nos dio confianza a todo el equipo y para ella misma. Y bueno, ahora mismo pues bueno, creo que tenemos la portería muy muy bien cubierta.
Falabas, Julio, despois dese partido de Alicante na rolda de prensa, demandabas de alguna maneira un paso adiante por parte de algunhas xugadoras. Deron ese paso adiante que tú esperabas? Como bien digo, la liga es muy larga y hay que dosificarse en el aspecto de los minutos, pero sin dejar de lado que cada partido es una final, por lo estrecha que está la competición, por la cantidad de equipos que hay inmersos en la lucha por el título. Entonces cualquier traspié pues te puede alejarte, y necesitamos de más que nunca de esas jugadoras 4, 5, 6, 7 en el número en las rotaciones, y que es muy importante. El otro día Sara marcó gol, Tai marcó gol, entonces pues bueno, de eso se trata, de que vayan cogiendo ese protagonismo que bueno, hasta ahora pues a lo mejor no lo habían tenido, y que en esta recta final o en esta segunda vuelta nos va a hacer mucha falta. Bueno, deberes feitos e agora uns días de marxen para preparar ese partido contra o Atlético, non? Sí, otro parón, nada bueno. La verdad es que en cuanto empiezas a coger ritmo vuelves a parar otra vez. No es bueno que la competición se pare cada 2 por 3, pero bueno, es lo que hay y hay que asumirlo. Recuperar, pues bueno, aprovecharlo el lado positivo, recuperar a Bea, que la tenemos un poquito tocada, y bueno, pues como tú bien dices, preparar lo mejor posible ese partido que tenemos ante Futsi, que es la verdad si no el más importante, lo más importante es que podamos jugar ahora mismo. Bueno, imagino que con ilusión tamén, porque precisamente pues, debido a ese parón que se xoga o Campeonato de España Sub-21, ilusionado de que este unha das túas pupilas, non, Judith, aí nese torneo. Sí, siempre es muy bonito, igual que la Sub-17, contábamos con Sofía, pues bueno, la verdad es que es importante que demos a las selecciones el máximo de jugadoras, es porque lo estamos haciendo bien y porque salen jugadoras de por aquí con un talento especial, y bueno, pues ahora pues bueno, desearle todo lo mejor que pueda en la Sub-21, al igual que Julia, que también va con la selección ucraniana, tiene 2 compromisos internacionales durante esta semana, entonces pues bueno, siempre es importante para el Burela contar con las mejores, y bueno, en este caso pues que vayan a disputar esos partidos con sus selecciones respectivas. Julio, última pregunta. Na Copa Galicia sabemos cal é o rival do Burela, Ourense en Vialia. Que opinión che merece ese rival? Bueno, ahora mismo yo creo que quitando el Burgas, que la verdad no acaba de coger ese puntito para poder salir de ahí, creo que los otros 3 equipos, tanto Pollo como Ourense como Burela, son 3 candidatos fuertes de la liga. Nos toca Ourense, bueno, ya somos viejos conocidos por la cantidad de enfrentamientos que hemos tenido, y bueno, pues a disfrutar esa Copa Asunta tan bonita que es, y bueno, intentar llegar a la final y bueno, darle una alegría al club. Hace ya las dos temporadas que no estamos ahí en la final por diversas circunstancias, y bueno, sería bonito volver otra vez a disputar una final y a ganarla. Pois que así sexa, Julio, moitas gracias por atendernos. Venga, gracias a ti, hasta logo. Imos seguir con fútbol sala, neste caso coa base do Pescado Rubén. Imos repasar os resultados da pasada fin de semana. O filial masculino, onde sempre xove, caeu na pista do Leis por 6-4, mentres que o filial feminino perdeu en Vilalba por un tanteo de 6-2. En xuvenís, o xuvenil A segue líder da División de Honra despois de gañar na pista do Concello de Guitiriz por 4-5 nun axustado partido, mentres que o xuvenil B pois gañou con máis solvencia, neste caso ao Pizarras Tres Cuñados en Vista Alegre por 8-1. En cadetes, o cadete A desfíxose do Compañía de María por un tanteo de 3-1, e o B regresou de cospeito cos 3 puntos. En infantís, derrota do A, victoria do A contra o Estela e por 4-3, e tamén victoria do infantil B no seu enfrontamento contra a Cidade de Viveiro, neste caso por 3-0. En Alevíns, o A venceu en Vista Alegre ao Noia 5-2, e o B cedeu diante do Santiago de Foz. En Benxamíns, o A perdeu co Santiago de Foz A, mentres que o B gañou, neste caso, pois ao mesmo rival, o Santiago de Foz B. En Prebenxamíns, victoria para os máis pequenos contra tamén o conxunto focego, neste caso por 2-1. Sinalar tamén, referido ao Pescado Rubén, pois convocatorias coa selección galega de varios xugadores. Falábamos antes de Judith Pedreira, que adestrou coa selección galega sub-21, tamén o fixo Fernando Llanes coa selección galega sub-14,
David Gómez, Walter González, David fixo con Galicia Levín e Walter fixo coa Galicia Benxamín. Tamén, como decía Julio, resaltar pois que Julia Forsiuk xogará con Ucraína no vindeiro fin de semana, pois partidos amigables pois co seu combinado nacional. Imos falar agora de fútbol base. Na fase provincial, o Porto de Burela Xuvenil está a mostrarse como un rival intratable, segue firme o equipo de Oque e sumou a cuarta victoria noutros tantos partidos. Desta volta a víctima do equipo verde foi o Castro, ao que Burela, pois o Porto de Burela, gañou por 3-1 con goles de Andrés, de Jorge e de Iago. Os de Oque comparten o liderado do grupo co Residencia A, ambos teñen 12 puntos e xa teñen 6 tantos de renda sobre o terceiro clasificado. No tocante ao equipo infantil, que tamén está xogando esa fase provincial, polo título provincial, pois ofreceunos tamén unha boa nova. Na pasada fin de semana acadou a primeira victoria da fase provincial e colócase con 5 puntos a 4 do Milagrosa B, que ostenta pois esa terceira praza que de conseguirla ao final do grupo pois daría dereito aos de Javi Ruiz a pelexar pola Liga Galega da categoría. En cadetes, empate 2-2 do Porto de Burela contra o Viveiro B. En Benxamíns, o Benxamín B perdeu en Lourenzá por un tandeo de 4-1. Imos acabar o programa con fútbol, con esa Sociedade Deportiva Burela que facíamos fincapé no inicio do programa, de segunda autonómica. Gañou en Abadín por 0-2. Os goles de Jairo no minuto 15 e de Eloi, o xogador do Abadín, en propia meta no minuto 60. Pois semella que o cadro que dirixe Abel pois está no mellor momento da tempada, é a séptima victoria consecutiva e o terceiro encontro seguido sen encaixar goles do equipo verde. Os burileses pois que levan sumando nos últimos 11 partidos, polo menos algún punto, pois son líderes, teñen 4 puntos de ventaxa sobre o terceiro posto e 3 de renda sobre o Guitiriz, que é o segundo clasificado. E creo que temos ao outro lado do teléfono o entrenador da AS de Burela, Abel. Boas tardes. Hola, moi boas tardes. Bueno, Abel, que lectura faz dese partido, dese Abadín 0, Sociedade Deportiva Burela 2? Bueno, a lectura que podemos facer pois é positiva, non? Certo que se suman os 3 puntos e se consigue unha victoria, pois sempre é positivo. Bueno, máis despois de chegar ali a ver como estaba pois o terreno de xogo, que estaba prácticamente impracticable, o serva moi alta, estaba moi blando, bueno, pouco a pouco foi poniendo o campo casi impracticable para xogar ao fútbol, e bueno, pois mira, ainda así conseguimos os 3 puntos e contentes por eso. Neste caso, o mellor, a parte dos 3 puntos, esa capacidade para adaptaros ás circunstancias ao campo? Sí, a verdad que, bueno, xa máis ou menos durante a semana, pois xa íamos falando do que nos podíamos encontrar, non? Entón xa sabíamos que se podía xogar, pois intentaríamos xogar, e se non se podía xogar, pois optaríamos por outro fútbol. E bueno, a verdade que o equipo hai que quedar onde neso, na entrega, e na lucha, e non saber xogar nos terrenos de xogo que nos encontramos. Bueno, o equipo vai a máis, pouco a pouco. Se había algún pero que poñarlle nos últimos meses coa cantidade de bons resultados que sacastes adiante, quizá era o de que o equipo iba encaixando goles, non? A pesar dos triunfos, e agora xa sodes o segundo equipo que menos recibe do campeonato, son 3 partidos seguidos sen encaixar goles, non? Que demostra un pouco a firmeza do equipo. Abeleijo, boas, cortouse? Eu estou aquí. Ah, vale, seguimos. Repetía a pregunta, Abel, dicía que bueno, que nas últimas semanas o equipo, pois como decíamos, está sumando sempre, está sumando además de 3 en 3, quizá o único pero que se lle podía poñer é que encaixaba bastantes goles, non? Victorias por 4-2, por 3-1, e agora levades 3 partidos sen recibir un gol, non? Sí, a ver, como te dicía eu, pois, a ver, o equipo que traballa día a día e semana a semana, pois, ten que dar o seu fruto, a larga sempre dá o seu fruto. É verdade que, bueno, nosotros temos a suerte de poder traballar ben durante as semanas, e bueno, iso notase, non? Bueno, tamén temos a suerte de ter unha plantilla amplia, que se te agora por sanción, por lesións e por circunstancias, pois, sempre tes baixas, pero bueno, coa xente que temos sempre vamos cubrindo ben esas
esas baixas prácticamente non se nota. O próximo rival, o Mondoñedo, ten 23 puntos, está a ter unha temporada quizá máis tranquila do que les agardaban, ten unha certa distancia sobre o descenso, non? Sí, a verdad que mira, na primeira volta pois fomos a Mondoñedo e perdimos 1-0, a pesar de, bueno, non facer un bon partido, pero a verdade que foi un partido que tuvamos controlado en todo momento, e mira, nunha xugada no 92 ou no 93, pois un primer tiro que nos chegaba a portería e meternos un gol. E bueno, esperemos que esa derrota nos sirva para aprender, non? Está claro que non vamos poder relajar, sabemos que é un equipo que se mete atrás, o día que fomos ao Ló, pois xugou con 5 defensas, 5 ou 6, non sei, e bueno, temos que traballar durante a semana para intentar atacar eso. Imagino que teredes tamén un ollo nun dos partidos da xornada onde xogan dous rivais vosos, non? Cabreiros e Folgueiro. Sí, home, sí. A ver, nosotros primero que temos que facer, como te digo sempre, é ganar, mirar de nós. Nós sumamos entre eso, depois sí, temos que mirar un pouco de reloj, non? Xa que, bueno, a priori é un partido bonito, logo que vai decir máis ou menos que pode falar a segunda plaza, non? A primeira tras nosa. E, bueno, o Folgueiro, penso que dos arriba que é o que mellor é calendario. Penso que é o único partido que queda cos de arriba, non? Se consigue sacar un resultado positivo, pois haberá que ter ollo ao Folgueiro. Falando dese calendario, Abel, sempre a priori e sempre co maior dos respetos para os rivais, parece que vai unha parte do calendario máis asequible, non? É Mondoñedo, despois Alfoz, despois Meira. Pode ser fundamental de amarrar estes 9 puntos nestes próximos partidos, pois para marcar un poquinho o ritmo da categoría. Sí, a ver, nós temos que intentar, como xe digo, asegurar canto antes ou intentar despegarnos canto máis podemos dos rivales, non? Entón, agora, como tú dices tú, pues, bueno, veñen tres rivales que, bueno, que están na zona media baixa, entonces, bueno, despois veñenos vitaliza máis Lorenzana enseguida, pues, bueno, sempre é bon pois ter uns puntos de marxe, non? Porque, bueno, un partido pode non perder de aquela maneira. Entonces, xa che digo, ahora estes partidos temos que afrontar, a pesar das baixas que vamos tendo semana a semana, pois temos que afrontar da mesma maneira e intentar sumar os 3 puntos. Bueno, Abel, tedes xa horario dese encontro contra o Mondoñedo, perdón? Supoño que será o domingo ás 4:15. Moi ben, Abel, pois moitas gracias e moita sorte para ese partido. Vale, a vosotros, Toloño. Pois despois de falar con Abel Eijo, damos por concluído o programa de hoxe, despois de falar de fútbol sala e máis de fútbol. Pola nosa parte, pois darvos as gracias pola vosa atención e invitarnos a que nos sigades, como sempre, en Xogo Bonito. Estaremos aquí os xoves con máis deporte, no mesmo dial, mesma hora, 107.7, 8 da tarde. Informaremosvos, pois faremos toda a previa da vindeira fin de semana dos partidos do equipo masculino e do feminino do Pescado Rubén. Falaremos de fútbol e falaremos tamén de baloncesto. Esperámosvos ata daquela. Radio Burela, 107.7 FM.